Por unhas razóns X, en Ourense nacía máis ou menos en 1990 un colectivo de xente que se veu a chamar Anarquía Popular e que pronto mudou o seu nome polo de Comando Estrela Galiza, tamén por X razóns. Estaba integrado por xente moi nova, adolescentes incluso nos primeiros anos. Nesta cidade nunca existira tal cousa, xóvenes moi politizados sen asesores, sempre criticables, claro está, pero enormemente activos durante os primeiros anos dos 90. Aínda que as cousas non as tiñan moi claras, definíanse como libertarios, e no colectivo tamén existían ideas independentistas e ou comunistas. Buscaron local e atopárono ao final na Casa da Xuventude de Ourense, e a partires dese momento non pararon en varios anos de facer cousas, gostasen ou non gostasen as mesmas. As rúas, para empezar, comenzaron a encherse de frases e consignas que nunca existiran na cidade, polo menos desa maneira tan masiva. Fixéronse numerosas campañas con medios, en principio inocuos e precarios. Nese momento, ao igual que agora, os do capullo estaban no poder, en Ourense tamén. Foise moito a por eles, e chegou a transcendencia mediática do colectivo cunha campaña das xuventudes socialistas, aquela famosa de Póntelo Pónselo, na que se lle tentou reventar, pola hipocresía que se consideraba tiña aquela parafernalia, unha concentración que realizaban nun centro relixioso da cidade. Berrouse con faixas incluídas en contra das dobles morais e o nome do colectivo saíu en todos os xornais, chegando a trascender ata a revista Interview, con fotos incluídas. A partires dese momento o colectivo foi o pesadelo para moitos, incluso para nós mesmos, que nos volcamos nel realizando todo tipo de campañas, concentracións, charlas, concertos. Eran anos de loita contra o servizo militar e os exércitos. Nos anos de insumisión en Ourense batallouse un montón sobre o tema. Aparecíase en todo o debate unha mesa redonda que estivera ao noso alcance onde se falara do tema ou doutros que nos parecesen axeitados para ir dar o noso punto de vista e tentar desmontar as farsas políticas segundo o noso parecer. Contactouse con estudantes libertarios da Escola de Imaxe e Son de Benposta e comezamos a facer un programa semanal na radio, antes de que existise a televisión local desta comunidade. O programa chamábase Desobediencia, ao igual que un fanzín que comenzamos a editar con contidos, sobre todo políticos. O Desobediencia era antipatriarcal, anticapitalista e autónomo, porque, volvo a repetir, non tiñamos papás de ningún signo. A par editamos tamén un boletín moi parecido a un que existía en Madrid, chamado Molotov, dun par de follas con novas de actualidade alternativa. O noso chamábase Adoquín, e chegamos a editar unha chea deles, aínda que supoño non tivemos a aceptación que esperábamos nesta cidade. Comenzamos a contactar con outros colectivos autónomos e libertarios da Galiza e o resto do Estado. Resistencia Anarquista de Coruña, Cabuxa de Compostela e xente de Vigo, Lugo. Formouse a Coordinadora Galega Libertaria, pero fíxose realmente pouco a este nivel. Creamos tamén unha distribuidora de material alternativo, revistas, libros, fanzíns, música, chapas e baratixas varias. Colocábamos un posto nos viños todos os sábados e tiñamos un catálogo para venda por correo. Nós, en Ourense, continuábamos facendo moitas cousas. Eran anos nos que se achegaban os eventos do 92, enchidos de faraonada celebrando xenocidios, que tanto rexeitábamos. Fixemos murais por toda a cidade pola insumisión e contra o quinto centenario. Colaboramos puntualmente con colectivos veciñais. Comenzamos a organizar concertos hardcore punk, ao principio coa xente dun fanzín, Praps Alternativo. Nunca se vira outra en Ourense. Os concertos se realizaban no bar da Casa da Xuventude e tiñan unha afluencia moi aceptable. Os dos primeiros, como digo, coproducidos, despois se organizaríamos nosos os mesmos. Había un colectivo de Imaxe e Son que desinteresadamente nos levaba ao tema do son, Demos. Por Ourense pasaron, ás veces dentro de xiras organizadas por xente de Compostela, Vigo e máis nós, grupos como Intolerance, Fragelcore, Fame Negra, Birmós, Episodio Psicótico, Brutal Distracción, Sin Dios, Tarzán, El Enjambre, Identity, La Chusma, SDO, Dirty Barriguitas, Toxicofilia, Desvirgatos, Juerga General. Todos estes concertos tiñan unha causa ou unha contra. Tiñan prezos baixísimos e estaban acompañados de panfletos e faixas. A través dos concertos e das xiras destes grupos politizados, a relación con xente doutros lugares foise estreitando e puidemos asistir ás reunións de colectivos libertarios de todo o Estado, en lugares diversos de Galiza. Vivimos a ocupación en Compostela e en Vigo. Toda a xente de Galiza fomos a compartir ilusións e desilusións a outros lugares onde os movementos eran maiores.
En Ourense seguíamos participando nas nosas campañas e tamén noutras con outros colectivos e incluso partidos, onde, como estará claro, currábamos bastante máis que ninguén. Dúas historias tiveron un final feliz naquel momento. Conseguiuse que non se construíra un parking debaixo do Xardín Botánico de Ourense. O movimento veciñal ali foi enorme. E despois de moito batallar de moi diversas maneiras, conseguiuse que non se celebraran, unha vez instalado todo, as touradas nas festas de Ourense dun ano deses. Foi a época tamén da Guerra do Golfo, e por isto, asociada ao tema insumisión, deuse moito a brasa ata comandar, ao mellor oportunistamente, que quiximos facer, as mobilizacións estudantís sobre o tema. O movimento do Comando Estrela Galiza seguiu adiante durante un bo tempo. Loitando por ser máis coherentes e consecuentes, optouse por prescindir dunha casa da xuventude que nos limitaba. O que nos deu un empurrón foi o feito de que subira ao poder como presidente da casa por medio dunhas eleccións fraudulentas, algunhas non o son, un menda bastante capullo. Isto foi o que nos fixo decidir, dar o paso e ocupar. Tentárase anteriormente sen éxito nunha antiga leprosería, dentro do recinto do que fora o Hospital Vello de Ourense e que agora albergaba o precario campus universitario. Apuntárase moita xente do resto da Galiza para axudarnos coa acción, xente que nunca chegou, a que si chegou foi a propia da cidade, moita máis da que esperábamos. Entramos, chegou prensa, pasma, etc. Nós queríamos falar con responsables da Deputación, pois daquela moitos dos edificios eran competencia da mesma. Veu un tipo tamén bastante capullo e con outros pasmas e ante a retirada da maioría da xente convocada decidimos, inocentes que éramos, adolescentes que éramos, precarios que éramos, marchar para o día seguinte volver. Ao día seguinte, festivo, sen licencia de obras, uns currelas escoltados pola policía procedían ante os nosos ollos ao levantamento de muros en portas e ventás. Pero non foi o final. Mentres tanto, organizamos algún concertiño máis na Asociación Cultural Auriense, como de Parásitos. Meses máis tarde, con nova xente incorporada e moitas ganas, ocupamos no mesmo recinto do campus universitario o edificio dun antigo fogar infantil, rexido por monxas, que estaba abandonado dende había anos. Era inmenso e non tiñamos de todo claro que algo tan bestial non se nos puidera quedar demasiado grande. Deu igual, ocupouse e durante case un ano foi tomado como centro social fogar infantil. Nel renacimos e, como a quen di, nel sucumbimos. A Asamblea de Ocupas de Ourense dáballe funcionalidade ao espacio. Realizáronse nos primeiros 6 meses, sobre todo, numerosas actividades de todo tipo, sendo nesta época aquilo algo que non existía en toda Galiza, polo menos desa maneira. Ao cabo dunhas semanas cortóusenos a luz e diante das cámaras dos medios de comunicación fomos quen de conseguir na Deputación de Ourense que se nos repuxera. Si, así pola cara, as interpretacións as que un queira. Os primeiros meses, como digo, estivo realmente activo o chollo e pasábase xente de todo tipo e de todas as idades por ali. Algunhas con boas intencións e outras non tanto. Formouse a APIO, Asamblea pola Insumisión de Ourense, Trapo Negro, distribuidora anarquista, editouse un boletín, Preocupación, saíron 2 números do fanzín Noxo, con contidos político-musicais. Houbo colaboracións de algún cineclube e se proxectaron filmes. Houbo charlas de todo tipo, feministas sobre o Gasteche de Bilbo con xente do mesmo, fixéronse obradoiros de plástica e de coiro e cursos de idiomas. Colaboraron artistas, músicos, profesores. Houbo xornadas contra o primeiro sacocheo, ao que veu xente de toda Galiza, e contra o 5º centenario. Tamén campañas contra o absurdo das festas do Nadal e xornadas antirracistas. Houbo mesas quase clandestinas independentistas, naceron certos movimentos agora máis arraigados neste sentido. A xente do PCR tamén tivo o seu oco, con varias charlas en apoio ás folgas de fame dos presos do Grapo, das que non se enteraban en Cristo. Arde Galiza, a Xuga, a XM, a CPX tamén tiveron espacio. Tamén concertos e festas, tal vez demasiadas festas. Pasaron grupos de diferentes estilos musicais, en concertos que non sempre acababan demasiado ben. Mol, Fame Negra, Alarma Social, Arde Siberia, Triunfos Copas, Pag, Cacola, despois Negua, Killer Gaiteiros, despois Nenos da Revolta, Distorsión Crónica, Ochoa e los Castigadores, Cruce de Cables, Dirty Barriguitas, Praps, Last Thursday e ata os mismísimos Subterranean Kids.
Creouse un grupo de teatro no fogar infantil e houbo exposicións de cómics, colaborouse con Frente Comisario, colectivo de debuxantes pioneiros, de pintura, de material alternativo, etc. Pero non foi todo maravilloso. Houbo cousas que resultaron para nós e para a cidade na que actuábamos unha auténtica pasada. O malo tal vez fomos nós mesmos, que ao lograr un espacio así, quizáis non supemos que facer con el e coas nosas vidas. Despois de medio ano, as cousas certamente foron degenerando moito, e agora, sen dramatismo e dende a distancia, só nos sabemos ata o punto que nos autodestruímos. Éramos moi autónomos e moi xóvenes tal vez, pero das análisis neste sentido non teñen oco agora. Se falamos dende o espírito do Comando Estrela Galiza, o conto morreu cando no verán do 93 e diante de nós, masoquismo puro e duro, o fogar infantil foi derruído para ser construído outro edificio do campus universitario. Se falamos de coletazos, dicir que un ano máis tarde, máis ou menos, pero con moi pouca xente de tempo atrás, ocupouse unha casa no casco histórico de Ourense, onde non se chegou a organizar demasiadas cousas e aos 3 meses, máis ou menos, foi desaloxada. Existía unha coordinadora neste momento a nivel galego, de xente autónoma, e sacaban o boletín Loita Autónoma. Había xente de Ourense que organizou algunhas manifestacións bastante lúdicas, como unha prol da insumisión e pola liberdade dos insumisos presos, e outra preludio da antiglobalización en contra do Banco Mundial e o GATT. Tamén nesta derradeira ocupación había moita xente da mocidade emerxente independentista. Cando se desaloxou esta casa morreu o conto definitivamente.